Xa estou de volta e quería comentarche que tal me foi en Santiago. O congreso foi un éxito, pero Compostela sorprendeume aínda máis. A experiencia foi redonda. A cidade está perfectamente conectada e equipada para reunións de traballo. Encantoume o sinxelo que é desplazarse. Aínda non a visitara por motivos profesionais e gustoume moito o ben adaptada que está para a organización de congresos. Tiñas razón. Santiago de Compostela é, sen dúbida, un destino ideal para o turismo de negocios. Conquistoume o doado que flúe todo. Os espazos, desde os hotéis ata os cafés, xeran unha atmosfera de networking moi natural, que invita a prolongar as conversas máis aló das sesións oficiais. Ademais, tiven tempo para todo, para coñecer as súas sendas fluviais, visitar museos e a catedral, que é simplemente espectacular. Ata aproveitei para ir a un concerto. E a comida? Facía tempo que non desfrutaba tanto da gastronomía. A variedade e calidade dos restaurantes é incrible. Ao final, decidín quedar tamén a fin de semana e ata collín un tren para ir gozar do mar unhas oriñas. Contareiche máis cando nos vexamos, pero non podía agardar para dicircho. Oxalá a próxima vez veñas comigo. Estou desexando volver. Apertas.